Haluamme eettisen vaelluksen, joka on ystävällinen kaikille. Pois todos os plans de sostenibilidade turística o estamos encamiñando na máxima sostenibilidade posible. Lóxicamente estamos nunha terra onde a natureza marca moitísimo, pero estamos falando tamén da sostenibilidade non só natural, senón tamén unha sostenibilidade social, unha sostenibilidade económica. É posible que ademais de ese camino trascendental espiritual tamén teña un camino agradable de hacer físicamente, por lo tanto que lle acompañe un paisaxe que este conservado, o uso dos recursos da nosa terra, o coñecemento tamén da nosa xente, é dicir, o coñecemento xeral do paisaxe polo que vai cruzando e que ese paisaxe natural en Galicia o acompañe ao longo da súa peregrinación e sexa parte desa transformación consciente que fai o peregrino na súa viaxe. Desgarria ez dela ezer txakurrak bezala terista ikusten. Cuando los políticos y las entidades sociales hacen, digamos, una proyección internacional del Camino de Santiago y ponen esos paisajes idílicos, porque evidentemente no ponen cemento, sino que ponen paisajes maravillosos que parecen sacados de un cuento de Andersen, no ponen a los perros atados con una cadena, o no ponen a un gato muerto de hambre con unas camaditas muertas de hambre, sino que ponen pues animales preciosos que van con los peregrinos, etc. No, los animales en el Camino de Santiago no están bien. Die armen Viecher. Die tun mir so leid. El olor aquí es insoportable. Ao longo do camiño tamén hai granxas de explotación dos animais que moita xente pois ao facer o camiño non se dá conta, non percibe, non? Porque realmente son espacios pechados, non? Os animais que hai dentro nunca se ven, non? Que bonitos. Buenos días. Os animais no rural de Galicia non son mascotas. Son compañeiros de vida e compañeiros de traballo, case todos. Os gatos están para cazar ratos, os cans para escorrentar as alimañas e as outras xentes e para protexer o gando. A Lei Galega 4/2017 de protección e benestar dos animais de compañía en Galicia, por exemplo, mellorou en que, para comezar, a definición de maltrato é moi importante porque toda a normativa debe basearse nesa definición e se debe entender distintos preceptos non da lei en base a esa definición de maltrato. Ás veces pensamos que o maltrato solamente son as conductas físicas, non pegarlle ao animal. Queda reflectido de forma moi clara que o maltrato é calquera conducta que implique de forma directa ou indirecta danos ou sufrimentos ou cause dor ao animal, tanto de forma física como psicolóxica. Ter a un animal permanentemente encadenado, non proporcionar de cuidados higiénicos sanitarios. Tenemos una casa así y el perro tiene que quedarse ahí fuera. Pero está dando sus vueltas porque el pobre se ha vuelto loco, no puede moverse. Y está dando vueltas porque es el único radio que él tiene. E entón, se está prohibido, deberían ser as propias autoridades e as administracións as que se ocupasen de, cada vez que ti ves a un animal nesa situación, intervir, non? Estáse incumprindo totalmente a lei por parte dos propietarios e algo que nos parece aínda peor é por parte das autoridades. Temos expedientes abertos dende 2019 que non se resolven. Presentouse no 2019, nadie fixo caso desas dúas denuncias. Bueno, esa é unha acción non só a desenvolver polo
polo Xacobeo nin só a desenvolver pola Xunta de Galicia, porque a competencia sobre o benestar animal abarca todas as administracións. E das administracións que deberían, primeiro, velar porque eso se cumpra. Segundo, que a cada casa de Galicia, por todos os medios, chegase esa comunicación por parte da Xunta de Galicia e dos concellos, para nós é esencial, o sea, é a premisa sine qua non para que isto funcione. Se non, imos dando paus de cego. Imos salvando animais, evidentemente, cambiando a vida dos que podemos cambiar, ou nos deixan ás veces, e desesperando porque non hai unha resposta axeitada das administracións nin das autoridades, ou a resposta chega tan tarde que xa chega tarde. Eu penso que non só o Camiño, sino o resto do rural de Galicia é bastante lamentable. Están prácticamente encarcelados, ven con a correa, ven con un espacio moi limitado. Tendo a máis lamentable é que teñen espacio para poder estar libres, pero non están. Pues este es el perro, está aquí en un trozo minúsculo de valla, no tiene ni comida ni agua, está todo lleno de mierdas. Ayer pasé y tampoco tenía comida ni agua, y con la casa aquí en venta, que parece que esté medio abandonado. Ahora paso ubicación y dirección de donde se encuentra este pobre animal. A ver si podéis hacer algo desde la asociación. Yo vivo en Barcelona y... Claro, pero eso sí que habrá casos que son denunciables, evidentemente, pero sí que tamén, aínda que non sea no Camiño de Santiago, que vas a outros povos ou cidades, bueno, xa non digo cidades, pero sí pobos de Extremadura, de Cataluña, de onde sea, e van ter a mesma imaxe, imos ter os turistas a mesma imaxe. Esa non é unha imaxe, claro. Todavía sigue existiendo perros atados con cadenas de 1,5 metros, con un bidón, con el barro hasta aquí, e dándoles un trozo de pan. Cando lees as opinións dos peregrinos nas rutas, este tema é bastante recorrente, non é que sexa unha anécdota, figura bastante. De feito, moitos peregrinos estranxeiros, sobre todo certos países como Estados Unidos, Canadá, Alemanha, Inglaterra, onde hai máis sensibilidade neste ámbito, levan unha imaxe boa do noso país, de Galicia en concreto, ou de España, en moitos aspectos, pero neste non. Neste consideran que estamos atrasados. Spanje is een mooi land. Kun je lekker eten en je kan alles doen. Maar voor de hond is helaas wat minder vriendelijk. Het kan beter. Dus vooral van de hand van de kerk en van de politiek, dat de hond eigenlijk beter behandeld wordt. Necesitamos máis concienciación de respeto animal. De feito, creo que xa non é só unha cuestión de ter humanidade, tamén unha cuestión de imaxen. Pois cando vas facendo o camiño e te atopas un can nestas circunstancias, o que acabas facendo é sufrindo durante uns cuantos kilómetros pensando na cara dese can. Bizitza triste. Aquí en España he visto situaciones que me rompen el corazón porque todos esos perros te dan un sentimiento de solitud, de maltrato y de tristeza. Entiendo que aquí en Galicia la gente utiliza a los perros como arma de protección para la casa, pero lo puedes tener que te proteja sin tenerlo atado, y a mí eso me pone un poquito malita. Sí, él lo normaliza. Bizitza triste. No es un sitio bueno por los animales. Son herramientas, no son personas. ¿no? Esta mañana vimos, que te comenté, una vaca que tenía una pata atada a un cuerno, que era como, para que no corra. Nos parece un poco rara la situación, pero quitando eso, en general, hemos visto todos los animales bastante bien cuidados. Canta xente coñecemos que con grande esforzo económico compra unha leira e gasta cartos en poñerlle un balado e comprar un Doberman para vixiar. Posiblemente nunca construyan unha vivenda nin cultiven nada, pero é o que se di un investimento.
За един поетичен и щадящ път с животните. A mí cando me chega un can pola porta do albergue que ven sin dono ou un peregrino dicindo es que este perro me siguió, xa sudo frío, porque no 90% dos casos é casi imposible devolverlo a súa casa. Y yo lo digo en algunas ocasiones, el ser humano es capaz de llegar a la luna, pero no es capaz de encontrar un perro de Madrid, por ejemplo, que se pierda en el Camino de Santiago, ¿no? Desde os últimos 11-12 anos os animais recollos para navegando e non sei, como di Ana, non sabemos o destino deses animales, non sabemos se realmente xa foron reclamados, si que foi deles. Esta nave, como vedes, está a intemperie, os cas amárranos con cadeas. A maiores nese recinto entra xente a facer botellóns. Recolleron unha cadeliña coa súa filla, que inicialmente meteronos nunha xaula dun metro por un metro. Entonces estaban sin comida, sin auga, peleábanse entre elas. Entonces decidiron amarralas cunha cadea. Botaron un mes e medio e un día chaman dunha clínica veterinaria deste pobo, levábanas a eutanasiar. Fotografiouse na mesma clínica, chamaron a páxina de difusión. Esa mesma tarde apareceron os donos desas cadelas. E os donos veñen indignados, pero se o meu cadelo ten chip, que non pode ser é que un concello, pola súa mala xestión, esas vidas non poden volver á súa casa, á súa familia, ou non se sepa o destino delas. Y bueno, pues es lastimoso, es lastimoso. La cosa es que la mayoría de la gente no se entera de esto. Cuando ven un animal abandonado llaman al 112 o al ayuntamiento o a quien se les ocurre llamar y cuando lo recogen piensan que el animal va a estar feliz y contento con la responsabilidad de quien se lo lleva. Y no es así. La mayoría de las veces ese animal va a pasar más miseria que si está mismamente en la calle. Que estuvo a punto de ahogarse, de asfixiarse un perro por dejarlo atado con una cadena y alrededor de un tubo que había. Si llegaba a tiempo, al cabo de a veces de 24 horas, a veces de 48 horas, y veía esto, pues lo salvaba yo. Lo salvaba a veces llevándomelo para mi casa, porque antes de estar en esa situación, que no haya nadie responsable. Y hoy día, ¿qué pasa en este momento? Bueno, solo hay que ir hasta allí y comprobarlo. Hay un can, sí, está ahí. Que non vai non ser. Eso que pode pasar cando se teñen os animais así. Por pensas que isto é normal. Por Dios. Tú público, a feira municipal de Arzúa. Como non vou gravar? A feira municipal de Arzúa. Pero como podes estar tan tranquila sen tocar? Tranquila, eu sabía que non sei que me mandaron. Joder. Pero non sei como se lo puedo pasar ahora. Sí, pues si non estamos todos morren, temos morrer cans aquí e crecer, e crecer. La vida es al día. Frida Kahlo del cuadro. Ahora a la cadena de donde viene, ¿no? Para la mayoría de la gente son basura que hay que recoger de las calles. Así lo digo abiertamente, sí. No deja de estar lo que tú acabas de decir. Además, lo acabas de decir y es algo que a mí me anda en la cabeza desde hace mucho tiempo. Están en celdas, en realidad están en celdas. Yo he visto, y lo he denunciado, en centros municipales donde se les tira la comida por encima a puerta cerrada, el perro no ve nada, y se limpia con una manguera a puerta cerrada también, con un espacio hacia abajo y otro espacio hacia arriba. Cosas terribles. Tú esto lo denuncias y bueno, esto es lo que hay, y no hay más. Y lo denuncias otra vez y mal, y lo vuelves a denunciar y además con medidas, o sea, ya entra casi la mafia siciliana y ya. O sea, es una cosa rarísima. O modelo este que temos de recollida de animales, a mí non me gusta, por eso a nosa, noso objetivo sempre é que vayan en acollida en canto podamos. O modelo que hai en Santiago creo que é moi bo, de feito se copiou en moitos outros concellos.
a día de hoxe podo decir que máis ou menos están ben. Pero claro, las perreras que tenemos en España, la mayoría son trasteros, donde se guarda pues lo que ya no vas a utilizar. Y ahí estos animales pues terminan sus vidas. Han hecho el sacrificio cero y nos hemos quedado con la cadena perpetua. Es decir, ahora no se pueden matar, pero sí se pueden dejar in eternum hasta que se mueran allí. Vamos a tener que emplear los trasteros, porque la gente no va a adoptar más. Pero sí que es cierto que una ley de sacrificio cero, en la que no se implementen medidas de abandono cero, es una ley que queda en papel mojado, como bien habéis comentado. ¿Sabes? Poco se habla de las miserias que viven los animales que están en las perreras y las personas que los cuidan también. Bizitza triste, bizitza triste. Ahora la solución está fácil. Voluntariado, control, donde se sepa que los perros entran donde están durmiendo, cuántas veces salen a pasear y todo eso por streaming. Que se vea dónde están. Se unha persoa atopa un animal perdido con posibles signos de maltrato ou abandono no camiño, o primeiro que teño que facer é, se vexo que o animal está en moi malas condicións de saúde, leválo de urxencia ao veterinario, non esperar a que ninguén se faga a cargo, porque eso pode depender a vida ou a morte dese animal. Sí, llamé al concello de Arzúa y me dijo, pues nada, sigue hacia Santiago que hay una perrera y la dejas ahí. Y nada, fue muy desagradable porque es como que intentas ayudar y que te ponen trabas, no vi ayuda de ninguna forma. Pues lo que hicimos fue seguir el protocolo, llamamos primero al 112, el 112 nos dio el teléfono de la policía local de Porriño, llamamos a la policía local de Porriño y nos dijeron que iban a llamar a Protección Civil a ver cuándo podían pasar a recogerlo. Una hora y media después, como vimos que no aparecía nadie, volvimos a llamar y nos dijeron que no se habían podido acercar y que tampoco podían hacer mucho por el perro. Entonces, bueno, pues nos aconsejaron que nos fuéramos. Son as entidades de protección animal as que de forma privada están axudando a que os animais pois teñan un bo destino. Pavero chegou a nos a través dun grupo de peregrines que nos deu o aviso do seu caso. Mercárono porque estaba en mal estado nunha finca, pero claro, as intencións des peregrines pois non sempre son tampouco as mellores e claro, querían que viñera cargando o seu equipaxe e facendo o camiño con eles, non? Pero ele estaba moi enfermo dos cascos e non podía facelo. Entonces non camiñaba o ritmo que querían eles que camiñara. Entonces deronnos aviso para que yo recolléramos. E nos, claro, preguntámosle, pero cal era o plan? Vale, comprades o burro en 3-3 e chegades a Compostela e que? Pois non había un plan, como ocorre moitas veces cos cans que se recollen tamén polos povos e chegan a Compostela e ao final abandonanse aquí. Pois con el pasou un pouco mesmo, tivo a sorte de que atoparon o noso refuxio e veu a parar aquí, onde coñeceu a Fullo e dende entón son mellores amigos, son inseparables, teñen unha relación increíble. Non entendemos como esta lei deixou fora do seu ámbito de aplicación, da súa protección a todos os animais pertencentes da familia dos equinos. Existe legislación específica para os cabalos que está auspiciada e controlada pola Federación Ecuestre Internacional, pola FEI. Hai un decálogo de boas prácticas que ten que cumplir todo o xinete, pero todo eso está medido dentro do deporte federado. Todo o que non é federado, pues lógicamente va a chocar porque falta normativa. Pues también la desconozco, es decir, he oído por ahí algunas cosas, pero no. Y creo que en los équidos, en Castilla y León, en este momento, pues quedan reducidos a ser una raza protegida. Para que todos vostedes que queren facer o Camiño de Santiago a cabalo con un fidel amigo, como son os nosos équidos, non só os cabalos, tamén os burros, as mulas, os ponis. Son también herramientas de trabajo, es decir, yo organizo peregrinaciones con los carros y con ellos, y efectivamente procurándoles darles el mejor trato posible, y si viene la cuesta, pues empujarle el carro también, y si es cuesta abajo también intentar frenársela, pues ese animal que tanto bien nos ha hecho y nos está haciendo, y nos ha hecho siempre, como ha sido el esfuerzo, el trabajo, el poder ser una herramienta viva, donde tú llegas a tener un contacto tan natural, tan entrañable y tan cordial,
No, eso, a mí que me perdonen, pero si xa é complicado facer un camiño de Santiago montado nun binomio, un xinete e un cabalo, canto máis é pensar en desplazarse con un carro ou con unha carreta ou con algún tipo de enganche facendo centos e centos de kilómetros. Eso habría que poñer ao millor os propietarios a tirar unha sola xornada e puxar un pouco. Muy poquitas porque es un animal tan sacrificado, tan austero, tan duro y tan, podríamos decir, tan natural, que un burro puede ir tranquilamente comiendo la hierba que va encontrando por el camino y con un poquito pienso que le eches, te puede ser suficiente. Incluso si te quedas sin pienso porque te encuentras que no tienes posibilidad, bueno, pues lo dejas descansar un poquito y el animal se autoalimenta y puede funcionar sin ningún tipo de problema. No. Si che din estás forte como un cabalo, date por fastidiado. O cabalo é un xibarita, é un exquisito, pero eso que din que o cabalo é forte como un buxo, estás forte como un cabalo, mentira. O cabalo necesita un requerimento diario de un benestar animal. Con todos os artiluxos que lles poñen, lles fan dano. O único molesto para o animal é o xinete que non saiba utilizar as axudas ou os apoios requeridos para control do animal. Cando un cabalo está espumando, como veíamos ora a Pachi, é que está relaxado. Vale. For me, like horse riding is really animal abuse. I mean, a dog is your friend, you're walking with him. Bueno, pois eu penso que para que o Camiño de Santiago poda ser considerado unha actividade ética, unha peregrinaxe ética, polo menos con respecto aos animais, que do que estamos a falar, pois debería ter en conta os intereses dos animais que podan verse involucrados en esa actividade, non? Por exemplo, pois, obviamente, non utilizar os animais como carga para facer o Camiño de Santiago e levar a persoas, equipaxes. De que a xente antes facía o camiño cos medios cos que dispoñía. Se dispoñía dun cabalo porque tiña un pouco máis de poder económico, pois viña a cabalo. Se tiña unha carreta para poder vir, pois viña en carreta, máis. Se tiña servintes, pois viría con servintes que lle vían dando o servicio. Eu creo que eso non deberíamos cambiálo. Sí que é certo de que o mundo cambiou moito. A tradición moitas veces pretende xustificar un montón de cousas que son realmente inxustas. Pensamos que as tradicións están ben porque nos fan sentir arraigades a nosa cultura, nos provocan un sentimento de pertenza, pero están ben sempre que se san respetuosas con calquera animal sentinte, sesa humano ou non o sesa. Existe unha idea segundo a cal pois só deberíamos respectar e amosar solidariedade cara aos demais seres humanos, non? Mais que justificación pode haber para isto? Porque, a fin de contas, os demais animais tamén teñen a capacidade de sentir e de sofrer, tamén teñen o que se coñece como sintiencia, non? Entón, por que excluílos? Coido que calquera persoa ten que tratar mellor antes, digamos, antes a un semellante, aínda que o aspecto ao mellor non sexa agradable, que a un can, non? Estamos a discriminalos. Sería un tipo de discriminación que se coñece co nome de especismo, non? Que sería análogos como outros que coñecemos xa, como o racismo, o sexismo. Pero agora xa hai unha obriga e xa, se ti tes unha colonia, podes exixir a un concello que asuma as súas obrigas. E se ti atopas a un animal perdido, a un can, tes que exixir ao teu concello que se ocupe do seu cuidado e da súa atención. Isto era impensable antes. E isto é grazas a que hai unha sensibilidade. E é grazas a que, precisamente pola presión da cidadanía, das persoas, ao final, que somos os que cambiamos o mundo. O mundo non cambia per se e por ciencia infusa. בדרך אתית וידידותית לבעלי החיים.